meus pais querían que eu estudase, lógicamente. Eu quería, pois, vivir a vida loca, sair de festa, repetir, non quisen bacharelato, nada. Meus pais me dicían que tiña que hacer algo ca miña vida. Entón, comecei varios estudios sen éxito. Foi unha época de moito licor café, de moita calle, de moitas festas, de moitas discotecas. Tiven moitos anos sen falarme co meu pai. Él non estaba de acordo ca miña vida, eu nada máis que lle dicía: papá, paso de todo, paso de ti, non me raies. Bueno, o mítico dunha adolescente estúpida. Entón, pois, él decidiu non falarme. A mí me daba igual. Realmente todos creemos que os nosos pais van ser eternos. Algún día quizás pasa algo, pues non sei, así tanto como pode ser que un día para outro daste conta de que xubilouse ou un cumpleanos. Pequenos detalles que daste conta de que o tempo pasa, de que os teus pais non van a estar sempre e que tens que arreglar todo ese mal que fixeches. Recordo o día en el que lle pedí disculpas. Somos os dous moi orgullosos. Estábamos comendo nun restaurante indio. Lle dixen: podo falar contigo? E me contestou que sí, despois de tantos anos sen falar. Entón, eu xa botei a chorar como unha nena pequena. E nada, abrazoume e non fixo falta que lle dixese nada. Solo chorei, chorei e chorei. Solo quería que me abrazase. Aí foi pois cando comecei a cambiar. Foi o ano no que empecé en xoiaría, no que encontrei o meu camiño. Todo fluiu, a verdade, fluiu ben.